Sí. Sí, moi ben. Bos días outra vez. Entonces, por favor, silencio. Entonces, pasamos ao pleno extraordinario urxente convocado para hoxe ás 12:45. O primeiro punto é ratificación da urxencia da convocatoria. Esta convocatoria urxente faise porque esta mañán unha concelleira, María Deza Martínez, presentou un escrito no Concello de renuncia como concelleira e nos facémonos xa urxente porque temos que tramitar a seguinte persoa que entra na lista no puesto no sitio de María Deza. Por lo tanto, por eso é urxencia do tema que hai que tramitar ante a Xunta Electoral Central. O pleno ten que ser conocedor desa renuncia. Por lo tanto, temos que votar a ratificación da urxencia deste pleno. Entonces, vamos a pasar a votación da ratificación da urxencia do pleno, vale? Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. E pasamos ao punto 2 e último, que é renuncia de María Deza Martínez como concelleira do Concello de Sanxenxo. Ten a palabra o señor secretario. La señora Deza Martínez presentó esta mañana un escrito en el cual indicaba que en calidad de concelleira do Concello de Sanxenxo comparece como proceda a presentar a súa renuncia á acta de concelleira do Concello, solicitándose de conta da súa renuncia ao pleno de corporación e previos os trámites que correspondan se admita a petición realizada no mismo. Junto con este escrito presentó la declaración correspondiente de bienes y de posibles causas de incompatibilidad, con lo cual cumple ese requisito necesario, y ahora el Ayuntamiento, sin votación alguna, lo que va a tener que realizarse, una vez que las intervenciones que procedan, es darse por decatado, efectivamente, de la renuncia y, a continuación, pedir a la Junta Electoral Central el nombramiento en favor de la siguiente concejal electo, que sería, o concejal en este sentido, Arabela Deza Ferreira, que era la número 11 en la lista del Partido Popular. Y nada más. Señor secretario, esto hai que votar? No. Non hai que votar nada, pero No. para mandar a Xunta Electoral Central non No hay que votar. Bueno, pois en vista do que dixo o señor secretario, leído isto, non procede ninguna votación, pero si vai haber, me imagino que intervencións, eu quero lle dar a palabra, en primeiro lugar, á compañeira Deza. Grazas, alcalde. Comezo esta intervención dicindo que hoxe é un día moi complicado para min, un día no que sinto medo polo descoñecido, ilusión polo desafío, tristeza pola despedida e gratitude por todo o vivido. Escribín estas palabras porque, despois de moitos anos con responsabilidades neste Concello, creo que non sería capaz de facelo se non fose así. Hoxe comunico a miña renuncia á acta de concelleira e, polo tanto, a miña despedida dun Concello que se converteu na miña casa. Despois de todos estes anos, quero facer dúas manifestacións que son importantes para min. Primeiro, quero expresar a miña desculpa por todos os erros que cometín ao longo destes anos. Crédeme que sempre traballei para, na medida das miñas limitacións, facelo o mellor posible.
pensando sempre no interese xeral e en mellorar en todo posible a vida de todos os veciños e veciñas deste concello. E segundo, quero expresar a miña gratitude. En primeiro lugar, a Catalina González, porque foi ela a que por primeira vez confiou en min para ser concelleira. Unha muller que rompeu moitas barreiras e que demostrou unha grande valentía cando era alcaldesa deste concello. A Telmo Martín, porque ao seu lado aprendín, chorei, gritei, rin, loitei, traballei moito e ensinoume a facerme mellor persoa, pero tamén moito máis forte e moito máis valente. Debaixo desa aparenza de home rudo hai unha persoa xenerosa, afable e de gran corazón. A todos os compañeiros do meu grupo, tanto os que agora me acompañan como todos aqueles que en algún momento recorreron esta travesía ao meu carón, nas duras e nas maduras, cos momentos bons e cos momentos malos, e que traballan arreo día a día para este concello. Non somos compañeiros, somos amigos. A todos os compañeiros da oposición, tanto os de agora como os pasados, polo respeto, polo compañerismo e polo seu compromiso con este concello. En especial, quero recordar a Sandra, porque no seu momento tivo a coraxe de defender a verdade. O gabinete do alcalde, porque elas tamén se converteron en amigas, porque co seu traballo sempre fan que o camiño sexa máis fácil. A todos os compañeiros que traballan no concello, dentro destes muros e fora, que se implican o 100% e que traballan día tras día para que o concello de Sanxenxo sexa o mellor dos concellos. Eles viven este concello como algo propio. Con todos eles non podo estar máis agradecida por todo o aprendido e polo seu agarimo. Aos meus amigos, que non compañeiros, que traballaron todos estes anos comigo na Concellería de Urbanismo. Amigos que traballan arreo neste concello, porque o que fan non é fácil, porque moitas veces reciben críticas inxustas, porque sempre intentan axudar os veciños que entran polas portas do concello. Porque todos e cada un deles son persoas non só moi importantes para min, senón tamén moi importantes para que este concello sexa un referente non só a nivel autonómico, senón tamén fora das nosas fronteiras. Sen eles, sería imposible sacar adiante todo o traballo destes anos. Deles aprendín moitísimo e xa forman parte da miña vida para sempre. Rafa, José Manuel, Mariquiña, Pablo, José Ramón, Diego, José María, Loli, Gloria, Fran, Casimiro e Abelardo. Por eles hoxe rómpeseme o corazón. E por último, gracias a miña familia. O meu pai e a miña nai que están hoxe aquí, o meu home, os meus fillos, os meus irmáns, a todos os meus familiares, os meus amigos, que tamén están hoxe aquí, algunha delas, porque sen eles chegar ata aquí sería imposible, e porque sen eles xamais podría afrontar o reto que teño por diante. Hoxe é un día triste para min, pero tamén é un día de abrir a mente e os brazos polo que virá. Finalmente, que saibades que isto non é unha despedida, é un ata logo. Aquí vos deixa unha concelleira que, ante todo, seguirá sendo veciña deste concello, o mellor concello onde un pode escoller vivir. Grazas. Moitas gracias, señora. Señor Leiro.
Ben, bueno, primeiro quería darche as grazas, máis aló de calquera discrepancia ideolóxica, creo que aquí hoxe, e dixencho antes persoalmente, creo que o Concello de Sanxenxo perde coa túa marcha, creo que alá donde vas van a gallar a unha gran persoa e que eses medos non están xustificados, que vas a saber facer un moi bo traballo e que van a gañar contigo. Dende o noso grupo sempre nos trataches con moitísimo respeto, mándoche dende aquí unha aperta de Sandra, que sei que vostedes moito cariño. Nada, simplemente desexarte sorte e que che vaya todo ben. Señor Otero, sí. Moitas gracias. Señor Otero, cando queira. Ai, bueno, espera un segundo que lle poñan aí. Espera un segundiño. Primeiramente queremos darche a Noraboa os parabéns ao Grupo Municipal do PSOE por o novo nombramento, como che dixen antes personalmente. Agradecerche o trato exquisito que tuveche sempre con nós, independiente das diferencias políticas, pero a nivel persoal, comigo personalmente e co grupo, tuveche sempre un trato exquisito. Por lo tanto, agradecerche eso, darche novamente enhoraboa, desexarche un futuro prometedor, que che vaya moi ben na nova etapa, que o señor Telmo perde unha boa concelleira, e, nada, agradecerche todo, nada máis, gracias. Sí, se quere dicir algo, sí. No, pero se quere... No, a ver, non é momento de... Pero se quere usted falar, eu non teño... Pero pida a palabra, logo, pida... No, pero... No. Solamente unha cousa decir... No, pero... Pero un momentiño, vamos a ver que non convertamos isto nun... No, eu creo que eso non corresponde ahora mesmo. Creo que está ben os portavoces falar, ou se alguén quere intervir, que interveña, pero eu creo que está ben. Eu quería pechar agora ao pleno e cerrar a sesión cando eu termine de falar, pero, vamos, eu non teño inconveniente que se alguén quere falar máis que fale, pero creo que non corresponde, sinceramente. Moitas gracias, señor. Bueno, bien, como é lóxico, eu xa fai varios días, por non dicir semanas, que sabemos deste tema, porque é unha decisión que na vida política, cando un ten que tomar unha decisión, pode tomala libremente ou pode consultar, mirar e compartir tamén. Iso é o bonito desta cousa. Por iso, María máis eu estamos tan sensibles hoxe, porque cando María me comenta a min o tema que lle propoñen, dice, eu vou facer o que ti un pouco me indiques, porque estou contigo aquí, ti confiastes en mí, eu non te vou deixar tirado, nin creo que tal. Entón, un ten que tomar a veces decisións conxuntas, ao final é ela libre, ten a libertad para facer o que lle apetezca, o que queira, tal, non? Pero é verdad que as persoas que as cousas as comparten decisións difíciles son persoas para mí moi valiosas en política, porque ela o dixo na súa despedida. Isto non é un adiós, é un hasta logo. María ten os anos que ten, eu teño os anos que teño, e non quero falar nada máis, pero eu creo que, efectivamente, é unha oportunidade da vida que non debe de desaproveitar, creo eu, baixo o meu punto de vista, por dous motivos fundamentales, porque nadie lle debe poñer trabas cando unha persona políticamente crece, como é o caso da señora Deza. Eu conozco fai moitos anos a señora Deza, tuve unha oportunidade de ir incluso á boda dela, máis de Felipe, do seu marido, non? Entón, son moitos anos tal, pero é verdad que quen a puxo en política foi Catalina González, e aprende moitas cousas, e dixo unhas palabras de min aí que non me merezco, pero que lle agradezco que as dixera. Por lo tanto, María, vamos a poñer as cousas no seu sitio. Hoxe é un día de emocións, para min é un día triste, pero tamén é un día feliz.
é porque é feliz, porque eu espero ser un dos primeiros alcaldes de Galicia que ti recibas. Espero que non me fagas a mala cosa de non recibirme a min, non? Entón, eu creo que é un día feliz. Moi bonitas as palabras tanto de Leiro, do señor Leiro, como do señor Otero, pero é verdad que po posto que vai María Deza é un posto moi importante tamén para o futuro de Sanxenxo. Por tanto, creo que temos un valedor máis na Xunta e creo que temos que estar felices os 16 compañeros que estamos aquí con María Deza, non? Verdad? Entón, para min é un orgullo que unha persona do meu equipo elixan desde un estamento tan importante para todo Galicia, pois que elixan a esta persona que estaba comigo, prácticamente saben todos que era a man dereita, o sea, bueno, María Deza, que vou a dicir eu dela? Polo tanto, María, é un día triste, pero é un día tamén feliz, porque sei que vas a deixar o pabellón moi alto, e para min é un orgullo, é como cando estás nun equipo de fútbol e te queran levar a un xogador, pois é un orgullo para que lle quera levar a un xogador, non quere que lle leven, porque con el ganan partidos, pero resulta que se lle levan é porque vale, entón se vale porque ese entrenador fixe as cousas ben, e, polo tanto, é un día de orgullo tamén e de satisfacción, María. Tía máis eu creo que nos vimos máis nas últimas 2 semanas que en todo o tempo que levamos xuntos e a distintas horas tal, porque había que, bueno, pues, como me pasou a min cando marchín daqui no momento determinado, que a mellor non me apetecía marchar, pero pasou unha cousa parecida ao que te está pasando a ti. A veces tes que tamén unha cousa facerlle caso no paraguas que estamos. Uns están no BNG, outros no PSOE, outros estamos no Partido Popular. Agora temos a sorte que en Galicia goberna o Partido Popular, temos dentro dese paraguas, hai que un pouco tamén, pois eso, pois xogar onde che manden xogar en cada momento, non? Eu creo que iso que é moi bo. Eu quero che agradecer moitísimas palabras, pero o máis bonito de todo isto é que isto é un hasta logo, dixéstolo ti, e, polo tanto, para min iso é o máis importante. Dicirche outra vez gracias, gracias e gracias por todo o que levas feito, e, sobre todo, por os temas que levas feitos de moito calado, que a veces son difíciles de entender, porque solamente os entendemos as persoas que estamos na política, na primeira línea de tal, pero que despois os veciños se dan conta de que as cousas son así, se non nos estaríamos gobernando como estamos gobernando, espero que sea por moitos anos. Moitísimas gracias a todos, pero moitísimas gracias e un abrazo moi grande, María Deza, por todo o que fixestes, e non teño ningunha dúda de que vas a deixar o pabellón teu moi alto e o 16 tamén moi alto no novo reto que ten na Xunta de Galicia. Moitas gracias e levantamos a sesión.